Os reis apoiaron esta mañá as vítimas da traxedia de Adamuz. Estiveron na zona cero. Escoitaron os voluntarios que atenderon aos afectados e falaron cos psicólogos que asisten aos familiares dos falecidos. Que tal? Boas tardes. Os equipos de rescate buscan aínda cadáveres baixo os cascallos. Esta mañá localizaron un novo corpo. Van 41 mortos. Os guindastres están preparados para retirar os coches dos trens e a investigación céntrase na rotura da vía. É unha fenda de máis de 30 centímetros. Analizan un posible fallo na soldadura. O goberno di que hai que esperar, pero non descarta que rompera o carril antes do accidente. Hay que esperar, ¿no? En cualquier caso, incluso si fuera primero la rotura de carril, también habría que averiguar por qué. ¿Por qué rompe un carril de acero macizo? Nesta traxedia, as forzas políticas evitaron os reproches. Alfonso Rueda pon en valor que os partidos estean centrados nas vítimas e asegura que chegará o momento de pedir responsabilidades. Chegará, creo que ten que chegar o momento de saber as causas. Empezaron, según nos contan as investigacións, no seu caso exixir responsabilidades, pero creo que o momento, a 48 horas do accidente, é de facer o que se está facendo. As protestas da baixura conseguiron que o Goberno Central se comprometese a suavizar os novos controis á pesca. Os barcos volveron ao mar, pero nos viñemos ao mercado a comprobar que efecto tivo nos mostradores o paro donte. No Telexornal Mediodía tamén lles queremos falar de Verónica, unha vaca moi particular. Dice que a algúns animais só lles falta falar, en este caso parece que é así. Verónica deixou pampos aos científicos coa súa destreza para usar paus, polas e ata un cepillo para rascarse, algo que ata agora só viramos nos chimpancés. Nos deportes temos outra noite de Champions. O Villarreal xoga contra o Ajax e o Real Madrid recibe o Mónaco. Todos os ollos están postos na reacción do Bernabéu cando saian os xogadores ao campo, sobre todo con Vinicius. O dianteiro está molesto cos pitos que recibiu no último partido de Liga e o propio Mbappé saiu na súa defensa. A cita ás 9. Temos en riba un temporal en mar e en terra. Nas provincias da Coruña e de Pontevedra hai aviso amarelo por chuvias. No litoral temos aviso laranxa por mar combinado. Primeiro día de loito oficial dos 3 decretados despois do accidente de Adamuz. Na zona cero da traxedia continúan os traballos para recuperar os corpos que aínda quedan nos coches dos trens. Uns traballos que están resultando moi complicados, Alberto. Efectivamente, Marta, non está sendo nada sinxelo e a primeira parte, a máis importante, é que dous guindastres, un deles está no vendo agora mesmo, pois estes dous guindastres poidan chegar ata a zona do tren de Renfe para retirar os cascallos. Ese era o primeiro plan, pero agora van cambiar totalmente a forma de actuar, segundo contan os enxeñeiros de Adife. O que van facer primeiro é ir cortando cunha cizalla de grandes dimensións todos os coches, eses coches que están agora mesmo nun noiro a 4 metros, por riba están nunha lameira, polo que as bases destas grúas, destes guindastres, necesitan estar ben asentadas. Mostrolles a primeira, esta é máis pesada, que pesa 200 toneladas, veñen dende Granada, chegaban onte pola tarde, chegar ata aquí, por certo, non foi nada sinxelo, e agora mostrolles a outra que está xusto a carón da vía de alta velocidade, esta que pesa 200 toneladas e a que ven detrás é a vía de alta velocidade que conecta Madrid con Sevilla. A zona cero do accidente está a 300 metros de aquí e ali aínda hai, polo menos, Marta, 3 corpos que hai que recuperar. Un auténtico amasillo de ferros. Así quedaron os vagóns máis afectados polo impacto. Dun deles, do irio que cubría o traxecto entre Málaga e Madrid, recuperouse un novo corpo, o que leva o número de falecidos a 41. 37 cadáveres ya han sido trasladados al Instituto de Medicina Legal de Córdoba y queda un cuerpo sobre el terreno a la espera de que la autoridad judicial autorice su levantamiento. Además, la Guardia Civil ha localizado 3 cuerpos más en uno de los vagones del Albia, pendientes aún de recuperar.
É nese punto no desnivel polo que caeu o Albia onde se concentran os traballos máis difíciles. Que está en una zona muy complicada, hay que ir allí para verlo, muy inaccesible, y ahí va a haber un trabajo bastante complejo. Se está pensando poner una de las dos grúas y sacar algunas piezas, ¿no? La operación es compleja, hay que abordar por dos zonas. Un traballo laborioso tamén para os 27 forenses chegados de varias provincias que traballan na identificación dos corpos para poder entregalos ás familias. Nosotros lo que esperamos es que la información fluya lo más rápido posible, que es lo que al final lo que ellos quieren descansar, quieren recuperar a sus familiares y bueno, vamos a intentar seguir haciendo lo que estamos haciendo, que es la contención emocional. Estánse recollendo mostras de ADN dos familiares en distintos puntos para trasladar ao Laboratorio de Criminalística da Garda Civil. Esperando desde ayer y nada, hasta ahora no sabemos nada. Es una angustia. Os feridos recupéranse en distintos centros hospitalarios. Hai 39 persoas aínda ingresadas, 13 delas nas unidades de cuidados intensivos. Os 4 menores xa están en planta e a súa evolución é favorable. Ata aí, ata o hospital desprazábanse esta mañá os reis. Antes pasaban polo lugar mesmo do accidente. Alberto. Efectivamente, chegaban aquí á zona cero do accidente, deste accidente histórico, esta catástrofe. Chegaban ás 12:30 máis ou menos, Felipe VI e dona Leticia, e saudaron un por un a cada enxeñeiro, saudaron un por un a todos os traballadores que están traballando aquí nas labores de rescate. Tamén tiveron tempo para falar uns minutos con todos eses psicólogos que están atendendo ás vítimas e os familiares tamén. Estiveron alrededor de 30 minutos, volveron pasar por aquí, xusto por esta vía, por este camiño, esta vía, como lles decía antes, que da alta capacidade de Madrid-Sevilla, e dirixíanse despois a Córdoba, ata o Hospital Reina Sofía, onde ali visitarán os 39 feridos que aínda están ingresados. 13 están ingresados na UCI, un deles é un menor. Os reis esperábanos no posto de mando de Adamuz ao lado de tren de Irio o presidente de Andalucía, Juanma Moreno Bonilla, e o ministro de Transportes, Óscar Puente. Tras unha breve conversa, don Felipe e dona Leticia pasaron a saudar aos representantes dos distintos corpos que están a participar nas labores de rescate. Os reis mostraron especial interese en coñecer a experiencia dos policías locais de Adamuz e logo tamén departiron cos membros da UME. Nesta visita ao centro de mando tamén tiveron un encontro con voluntarios e veciños que se volcaron coas vítimas. Un deles, Julio, un rapaz de 16 anos que tras pasar o día pescando, de volta a casa, atopáronse co accidente. Y yo y mi amigo fuimos corriendo los dos, llegamos de los primeros y allí pues intentamos sacar a la gente que podía más o menos moverse. La reina me ha dicho que por mi corta edad el acto es bastante bonito. A Garda Civil, a pé de vía, explicoulles aos reis a situación dos dous trens, o de Irio e o Albia. Tras a visita ao posto de mando, os reis achegáronse ao Centro Cívico Poniente Sur en Córdoba, onde tiveron un encontro cos psicólogos e sanitarios que atenden aos familiares das vítimas. A visita dos reis vai rematar no Hospital Universitario, onde van poder conversar con feridos e familiares. Aquí o presidente da Xunta volvía a ofrecer o apoio de Galicia para o que faga falta. Alfonso Rueda tamén quixo destacar o comportamento dos políticos, centrados agora mesmo no accidente. As forzas políticas neste momento esteamos todas o que creo que hai que estar, que rematar o rescate, auxiliar as vítimas, as que están nos hospitais, e apoiar as súas familias. Chegará, creo que ten que chegar o momento de saber as causas. Os investigadores da Comisión de Accidentes Ferroviarios seguen sobre o terreo, como ben nos contaba Alberto. Localizaron xa varias roturas nas vías e pediron trasladar os carrís aos seus laboratorios en Madrid. Polo momento, todas as hipóteses, María Cheda, están abertas. Sí, como non podía ser de outro xeito, Marta de Arriba, este tema foi o que centrou a rolda de prensa posterior ao Consello de Ministros, que había unha fenda na vía de máis de 30 centímetros. Non hai discusión, o que falta agora por coñecer é se foi a consecuencia ou a causa do accidente. Agora, malia as críticas nestas últimas horas sobre os problemas rexistrados nesa zona e a falta de investimento, dende o Goberno insisten, esas vías foron renovadas no mes de maio. A causa do accidente que arrasou coa vida de máis de 40 persoas é técnica, unha causa técnica, iso téñeno claro, pero agora falta agardar os resultados desta investigación.
Os expertos localizaron varias roturas na vía e queren saber cal foi a primeira. Mandaron levar os carrís pros laboratorios que a CIAF ten en Madrid para determinar se foi iso a causa do accidente ou se romperon precisamente por culpa do sinistro. Incluso si fuera primero la rotura de carril, también habría que averiguar por qué rompe un carril de acero macizo. Os investigadores tamén pediron levar a rodadura do tren Irio pro seu taller. Queren saber por que descarrilou a partir do sexto vagón. Todas las hipótesis están abiertas. Pero en todo caso, di o Goberno, as causas son técnicas. Nunca se ha barajado la posibilidad del sabotaje. O Goberno insiste en que as vías foron renovadas en maio e que as incidencias reportadas nos últimos meses non teñen ningunha relación co accidente. Las incidencias que han tenido lugar son incidencias, vamos a decir, habituales en el funcionamiento, perfectamente solventadas. Agora, din, toca investigar con rigor sen precipitarse. Hay que esperar, ¿no? Porque esto probablemente nos va a dar alguna sorpresa, ¿no? Lo que haya pasado ahí. Os investigadores pediron ao Adif todos os rexistros de circulación dos 2 días previos ao accidente. Tamén inspeccionarán as rodaduras dos trens que pasaron por Adamuz ese mesmo día e extraerán ademais os datos das caixas negras dos 2 trens. A exmuller de Coldo García declarou esta mañá como investigada na Audiencia Nacional pola compra de máscaras durante a pandemia. Patricia Uriz solicitara o arquivo da causa. O xuíz Ismael Moreno rexeitouno, considerando que existen indicios razonables dun delito de branqueo de capitais. Nas conversas que recolleu a UCO, a exmuller de Ábalos falaba de entregas de cartos en efectivo e utilizaba unha linguaxe moi específica, referíndose a folios ou chistorras. En Extremadura xa teñen presidente do Parlamento Autonómico, Manuel Naharro, líder do PP en Badaxoz. Escolleron en segunda votación cos únicos votos a favor do PP. Vox presentara outro candidato que confirma o difícil entendemento entre os dous partidos nas negociacións para o goberno autonómico. E o PSOE acaba de admitir a trámite unha denuncia contra o secretario xeral dos socialistas galegos e a súa número 2. Segundo o xornal ABC, José Ramón Gómez Besteiro e Lara Méndez foron denunciados por un militante de Santiago que os acusa de non activar o protocolo de acoso sexual tras a denuncia contra José Tomé. Os socialistas galegos non acudiron esta mañá á tradicional conferencia de prensa na Xunta de Voceiros do Parlamento galego. Dixeron que porque España está de loito. Dende o Grupo Popular lamentan a ausencia. Manifestar a nosa sorpresa porque hoxe os socialistas galegos non tiveran aproveitado esta habitual rolda de prensa pois para informar, non, sobre esa admisión a trámite por parte de Ferraz dunha acusación contra o seu secretario xeral, o señor Gómez Besteiro, e contra a súa secretaria, a señora Méndez. E outro problema máis para o PSDG. Unha concelleira do Grupo de Goberno de Lugo deuse de baixa no partido por discrepancias coa dirección socialista. María Reigosa mantén a acta, así que pode tumbar votacións, porque sen ela, PSOE e BNG perden a maioría absoluta. E Galicia dá pasos para aumentar o parque de vivenda pública. A Xunta investirá 80 millóns de euros en construir en Santiago e na Coruña máis de 400 pisos de promoción pública. Dende hoxe ata finais de marzo está aberto o prazo para que os estudos de arquitectura presenten ideas para construir 244 pisos de promoción pública en Santiago e 168 na Coruña, 150 aloxamentos compartidos na Coruña e 2 residencias xuvenís, con 150 prazas en cada cidade. Unha iniciativa que aplaude a universidade. Sabemos que cumpre unha función esencial para que poidamos seguir tratando de atraer estudantes a nosa universidade. Na Coruña construiránse no campus universitario del Viña. No caso de Santiago, na parcela de Salgueiriños, a carón da Xunta, que está sendo usada de aparcadoiro. Alfonso Reda explica que esta obra é posible grazas a unha modificación legal que entrou en vigor o día 1 sobre o uso dos solos destinados a servizos públicos. Cambiando a utilidade que ten ahora mismo se poida destinar a vivenda. Todas son importantes, pero creo que todos estaremos de acordo en que neste momento, se é posible facelo, antes non era posible, ahora con modificación promovida pola Xunta de Galicia, si é posible neste chan dotacional poder construir vivenda é unha oportunidade e temos que aproveitala. A
A Xunta investirá máis de 80 millóns de euros nestes 2 novos espazos residenciais. Era un problema que parecía enquistado, pero xa hai un acordo entre a Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias para aumentar o financiamento do Servizo de Axuda no Fogar. Nestes momentos atenden máis de 20.000 dependentes en Galicia. A Consellería de Política Social comprométese a aumentar as achegas ao servizo que ofrecen os concellos nun 50%. Vai ser un aumento gradual que irá medrando durante os próximos 3 anos. A FEGAMP e a Xunta asinarán ese acordo nos próximos días. E o próximo curso a Facultade de Medicina de Galicia vai estar descentralizada. Os reitores das 3 universidades galegas e os conselleiros de Educación o Conselleiro de Educación asinou este martes o acordo que vai abrir unidades docentes tamén na Coruña e en Vigo. Será para os cursos cuarto e quinto. Agora formaránse 2 comisións de traballo. Esas comisións vanse encargar de decidir como vai ser o proceso. Digamos, o marco xurídico de organización das unidades docentes a través dun grupo de traballo e outro grupo de traballo que ten un carácter máis técnico-económico onde se vai evaluar, se van estudiar as necesidades, os requerimentos, tanto da perspectiva de profesionales docentes como da perspectiva de intervencións físicas, para decirlo de algún xeito, arquitectónicas. Aquí teremos que regular as unidades docentes. Hai preocupación por garantir que todo estudantado con independencia da unidade docente onde teña a posibilidade de completar todo o seu plan de estudos para obter o título, por exemplo, para que teña a oportunidade de facer a optatividade necesaria para que poida graduarse. A crise de Groenlandia marca o Foro Económico de Davos que se está celebrando en Suiza. Nel vanse ver as caras o presidente dos Estados Unidos e os principais líderes europeos. E por suposto vai haber choque de posturas. Trump insiste en que hai que anexionar a illa. A presidenta da Comisión defende a independencia europea fronte ás ameazas americanas. Por certo, que Trump cumpre hoxe un ano dende que tomou posesión no seu segundo mandato na Casa Branca. Un ano marcado pola guerra de aranceis, polo plan de paz para Gaza e pola intervención en Venezuela coa captura de Nicolás Maduro, acusado de narcoterrorismo. Nova xornada de folga no transporte de viaxeiros por estrada que se está deixando notar nas inmediacións dos hospitais da provincia da Coruña. Ante a falta de autobuses, os usuarios teñen que recorrer ou ben o taxi ou o coche particular, o que se está traducindo en importantes problemas de tráfico para poder chegar aos hospitais. Contamos yo polo miúdo ao cabo dun sintres aquí neste telexornal Mediodía. A frota de Baixura volveu hoxe ao traballo despois dese principio de acordo co Goberno Central para aliviar os novos controis que impón a Unión Europea. Tras a folga de onte, faltan, iso sí, algunhas especies nos mercados. Carlos. Así é, Marta, a Baixura volveu hoxe ao mar tras o principio do acordo entre as confrarías e a Secretaría Xeral de Pesca para que se suavicen algo os novos controis a Baixura que exixe a Unión Europea. Pero esas protestas, en especial o paro de onte, tamén se senten nos mercados. Aquí nesta praza de Vigo hoxe faltaron algunhas especies habituais, como a lubina, xarda, lura, polvo ou choco. Pero tamén entrou peixe de Portugal, como todos os días, e tamén hai mercadoría da fin de semana. Así que, en ningún caso, os mostradores quedaron baleiros. Los rodaballos de estos pequeñitos, espectaculares. Este é o peixe de Baixura que puderon conseguir hoxe nun posto especializado. Os clientes, ollo, viñan preparados. Pensabas que igual non había algunha cousa hoxe? Realmente sabemos sempre o que hai, porque Ana nos envía o vídeo todas as mañás, entonces xa vimos ás 8 da mañán cando te levantas, ves no WhatsApp e tes o vídeo, xa sabes o que hai. Pero o paro da frota notouse, aquí falta peixe. Aí está o peixe de Baixura sempre. Pero hoxe só hubo peixe grande, a gran maioría do peixe salvaje bobo vende daqui da costa de Portugal. Lo que había de bajura, la mayoría de las cosas era lo que les había quedado del viernes que habían capturado y no lo vendieron el sábado. Algo hai tamén, pero pouco, neste outro mercado, en pleno Berbés. De Baixura temos algo de centola, e depois temos a concha, que tamén son os barcos que tamén andan a eso, a pouca, supoño que lle quedaría do sábado. De feito, hoxe entrou pouquiño, moi pouco.
temos xoco da costa de Portugal e pulpo tamén. Hoxe viña a buscar rapantes e non hai. A ver mañá, a baixura acordou volver ao mar, pero que haxa outra vez peixe dependerá do temporal. E o campo europeo leva as súas protestas ante o Parlamento de Estrasburgo. 4.000 agricultores estánse mobilizando polo acordo da Unión co Mercosur. María Calvo. Sí, milleiros de agricultores de 15 países europeos, entre eles o noso, con centos de tractores, bloquean a entrada do Parlamento Europeo en Estrasburgo para tentar frear o acordo comercial entre a Unión Europea e o Mercosur. Piden que mañá os eurodeputados voten para levar o acordo ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea, que revise a súa legalidade e así tombar este pacto e que non se ratifique. Denuncian que o tratado prexudica gravemente o sector agrogandeiro europeo, permitindo a entrada de produtos de Sudamérica que non cumpren as mesmas exixencias sanitarias, ambientais e laborais que lles impoñen a eles. Alertan de que isto suporía unha competencia desleal e aínda máis presión para un campo xa moi castigado. Aquí en Galicia tamén continúan as protestas do sector primario contra ese acordo. En Lugo volveu a haber de novo tractorada e unha manifestación a pé. As organizacións gandeiras e agrícolas chaman aos cidadáns a mobilizárense. Queren que toda a sociedade se vexa implicada. A folga no transporte de viaxeiros da provincia da Coruña estáse convertendo nun auténtico pesadelo para os usuarios que quedan sen autobuses, algúns colexios e hospitais que tamén están sen ese servizo. Hai que recorrer a medios alternativos, Nuria. Sí, Marta, chegar hoxe ata aquí, ata este Hospital Clínico de Santiago, como outros hospitais da provincia da Coruña, non está sendo tarefa doada unha xornada a máis, e é que estamos de novo en folga no servizo de transportes de viaxeiros por estrada, e iso fai que prácticamente non estea circulando ningún autobús e os usuarios teñen que recorrer para poder chegar aquí ao hospital, para poder vir ao médico, o seu coche particular, pedir un favor, por exemplo, a un familiar ou a un veciño. Outros moitos tiveron que tirar de taxi e a todos eles, como poden ver, a armarse de paciencia, porque o tráfico para poder chegar ata os hospitais é moi lento e ademais hai serias dificultades, aínda máis que un día normal, para poder aparcar. José Manuel rompeu o peroné hai 20 días e hoxe tocalle revisión. A falta de buses non o colleu por sorpresa. E xa contaba con esa, por eso vin en taxi. Sí, porque meu pai traballa, non me podía traer, entonces prefiero ir a volver en taxi, é máis cómodo. Máis cómodo e tamén máis caro, pero foi o común denominador de moitos nesta xornada, a quinta xa de paro de autobuses na provincia coruñesa. Xa sabíamos que hoxe estaban en folga os autobuses e, tuvemos que vir en coche. La encontramos de sopetón. Lo que pasa, teníamos la suerte que teníamos el coche aquí en el garaje. Os máis previsores madrugaron e saíron da casa con tempo para non perder a cita. Por momentos as colas chegaron ao periférico. Hai moitísima cola, moitísimo atasco. Para subir esa costa vivo de pequeno. Sí, moito máis tráfico. Xa para chegar e aparcar. O subterráneo, por exemplo, xa estaba cheo, completo. Aparcadoiro cheo e, en cambio, parada de bus totalmente baleira que hoxe serviu de apeadoiro improvisado para a cantidade de coches particulares. Aquí para moverse moi complicado. O coche en doble fila, despois ven outro que tamén ten que deixar e non hai sitio para aparcar, deixa o o taxi, pois para onde pode, un día como hoxe, pois era ben que por aí estuvera libre. A folga volverá a repetirse o vindeiro venres e, en caso de que as negociacións non vayan adiante, o paro será indefinido dende o 2 de febreiro. Se utilizan bombona de butano na casa, atención, porque sobe o prezo dende hoxe. Encarece algo menos dun 1% ata os 15,58 € por bombona. Non é unha gran suba, pero chega en pleno inverno, cando ainda hai moita xente que utiliza o butano para quentarse ou cociñar nos 8 millóns de fogares de toda España. Volvemos neste punto a Adamuz, Córdoba, onde está todo preparado para que os guindastres comecen a traballar e levanten os trens accidentados. Xusto antes puidemos achegarnos a carón dun deles, dos trens, ver de preto o seu estado. Alberto.
Pois achegámonos xusto á zona cero, estamos a carón do tren Irio que se accidentou e voulles mostrar exactamente cal é a posición. Este é o tren accidentado cos dous vagóns que saíron da vía, foron os primeiros en saír e aló ao fondo, moito máis cara lá, é onde estaría o Albia, está aproximadamente a uns 200 metros desde este punto. Esta é a zona cero do terrible accidente que aconteceu aquí en Córdoba antonte o domingo pola noite e só vendo pois como están os dous vagóns do Irio, os vagóns accidentados, podemos facernos unha idea da gravidade e do forte impacto. A retirada correcta deses coches sinistrados é unha manobra indispensable para poder completar o rescate das vítimas, para deixar libres as vías e tamén para a posterior investigación dos feitos. O do guindastre é un traballo técnico moi difícil que necesita maquinaria e persoal moi especializados. Niso España conta co precedente do traballo xa feito no accidente de Angrois. Traballaron en Angrois e hoxe seguen moi de preto cada avance nos labores de rescate en Adamuz. Con mucha tristeza, porque al ver la noticia, cando a vimos nos medios de comunicación, a min recordoume a Angrois. Pero tamén o orgullo de habelo feito en tempo récord. Porque eles foron os encargados de retirar os vagóns do Albia descarrilado na curva da Grandeira. Menos de media hora, 3/4 de hora, estábamos cas grúas situadas e izamos e pudimos sacar a xente con vida. No de Angrois, que había unha chica debaixo, nós chegamos ali rápido e izamos a carga para arriba e os bombeiros sacaron a chica rápido para fora. Daniel, o xefe de manobras, sobe agora no guindastre de 800 toneladas que usaron para retirar o mercadoría sinistrado nas neves. Só 3 empresas en España teñen un guindastre así. En Adamuz, como en Angrois, o axustado aos accesos e o peso da carga son 300 toneladas. Que lingar por zonas seguras que non poida caer abaixo no momento que estás izando, porque aí non estás xogando con levantar unha carga e pousala ali, senón que hai xente debaixo. Equipos de rescate, bombeiros e sanitarios cos que hai que coordinarse e preservar a seguridade, tamén atender as indicacións dos enxeñeiros que conocen as vías e como están construídos os vagóns. 2 guindastres, 15 persoas por quenda, 3 xornadas traballaron día e noite no accidente de Santiago. Entre as vítimas mortais hai traxedias de gran magnitude. Alberto, imos seguir facendo relato coa túa axuda. Cando falo de traxedia, falo, por exemplo, da morte de 4 membros dunha mesma familia. A única supervivente foi unha meniña de 6 anos, non? É tremenda esta historia. Localizou na Garda Civil deambulando entre as vías, saiu ela soa, co seu propio pé dende dos trens, e só necesitou 3 puntos de sutura, pero ese non é o drama desta nena de 6 anos que perdeu a súa nai, o seu pai, o seu irmán e tamén o seu curmán. Viñan de Madrid de ver un partido entre o Real Madrid e o Levante, era un agasallo de Reis que acabou en traxedia, pero afortunadamente a esta nena aínda lle queda un familiar, a súa avoa, que veu ata aquí buscala. E agora, dende a súa pequena localidade, dende Punta Umbría, xa declararon 3 días de luito oficial pola morte da súa familia. As súas fotos foron das difundidas polas redes sociais para pedir axuda na súa busca. 4 membros dunha mesma familia de Puente Umbría, residentes en Aljaraque. 24 horas despois confirmaba o falecemento. Si había siempre a esperanza, ¿no?, de que pudieran todavía vivir, pero parece ser que los 4 miembros han muerto, han fallecido. Regresaban de velo partido entre o Real Madrid e o Levante, un regalo de Reis que rematou en traxedia. Só sobreviviu a filla de 6 anos. Localizouna a Garda Civil deambulando pola vía chea de frío. Lograra sair do tren polos seus propios medios e prácticamente ilesa. Que tiene 6 años, que por lo visto pudo salir por una ventana, no sé, con ayuda o sin ayuda. En Puente Umbría y en Aljaraque decretaron 3 días de loito. Esto es demasiado, esto es una cosa que no se la esperaba nadie. La verdad que fatal, yo me he enterado y no tenía mucha relación, pero fatal, la verdad, estoy ahora mismo hasta con ansiedad, todavía no me lo creo. Eso es duro de verdad, para la gente del pueblo, una familia. Es durísimo, vamos, a mí me ha impactado y me ha dado frito. En Puente Umbría confirmouse outro falecido de 50 anos e hai tamén un desaparecido.
A traxedia deixa tamén innumerables historias de heróis anónimos. Vanse coñecendo segundo os pasaxeiros relatan como foron os veciños quenes os axudaron. Este quad salvou moitas vidas. O seu propietario, traballador da ONCE, non dubidou en collelo para chegarse ao lugar do accidente. Con la Guardia Civil digo, tengo un quad en casa, potente, con un cancho, digo, podemos salvar a más gente. Voy a por él. Fui a por él y estuve porteando herido aquí con la tabla, con la camilla, aquí cómo se podían subir, algunos que no se podían subir, como se podía. Hubo un momento que íbamos en la moto por lo menos 6. O alcalde de Adamuz foi dos primeiros en chegar e decatarse da dimensión da traxedia. Estando allí ayudando en este tren en el Lirio, nos dicen los propios pasajeros que habían chocado con otro tren, que estaba más allá. El policía local y yo nos vamos en busca de ese tren con la linterna, que estaba a casi 1 kilómetro, y ya aquello era una imagen dantesca, era algo terrorífico. Os veciños non tardaron en coordinarse polos grupos de WhatsApp. Todo el mundo que podía estaba aquí para echar una mano en lo que se necesitase, para ayudar, para acompañar. Pues si nos tenemos que llevar a alguien a dormir a casa, o sea, nuestra intención era esa. Y hubo gente que vi incluso con colchones, moviendo colchones, a otra caseta, agua, bocadillos, mantas, tensiómetros también trajeron. Bueno, la gente trajo de todo. La solidaridad de la gente fue increíble. La sensación era impotencia, ganas de llorar, de ver y satisfacción al mismo tiempo de ver cómo el pueblo se volcó de la manera que se volcó. A reapertura total da conexión de alta velocidade entre o centro e o sur da península non se vai producir antes do próximo 2 de febreiro. En tanto isto se produce, Renfe activa un plan alternativo que evita en autobús ese treito do accidente. E as aerolíneas ofrecen 3 voos diarios máis en cada sentido, dende Madrid a Sevilla e a Málaga. Renfe activou desde este martes un plan alternativo que permitirá operar servizos de alta velocidade entre Madrid e Andalucía, evitando o treito que discorre por Adamuz. Os convois chegarán ata Villanueva de Córdoba e desde ali os pasaxeiros serán trasladados en autobús ata a capital cordobesa para continuar a viaxe. O plan manterase vixente ata que se produza a reapertura total da liña de alta velocidade, que o Adif estima non ocorrerá antes do próximo 2 de febreiro. Voy a Jaén, allí espero un poquito, un cercanías y ya llego a Córdoba. Teníamos que viajar hoy y lo que pasa es que ayer nos anulamos el billete de Renfe, lo cancelamos y hoy nos hemos enterado que otra vez han habilitado trenes. La verdad es que es bastante rápido porque con todo lo que ha pasado han dado una solución pronta. Desde Madrid sairán diariamente 4 trens con destino a Sevilla e outros 3 a Málaga. Igual número de convois partirán desde as dúas cidades andaluzas con destino á capital española. Por vía convencional, Renfe oferta tamén unha frecuencia diaria de ida e volta con destino a Sevilla, Cádiz, Almería e Granada e reforza con máis de 700 plazas a liña que discorre por Extremadura. Pola súa parte, Iberia programou un voo máis en cada sentido desde Madrid con Sevilla e Málaga e Air Europa outro entre Madrid e Málaga. En total, case 1000 prazas máis ao día durante esta semana. Falámoslles agora dun caso que parece un ir e vir, e explícome. Hai un novo intento de condenar algún responsable dun presunto intento de secuestro dunha nena de 14 anos en Vilalba para despois casala á forza. Xa xulgaron 2 persoas, saíron absoltas, e hoxe é a quenda do terceiro acusado. Pero outra vez a vítima desdíxose do que declarara na instrución do caso e non quixo identificar o presunto secuestrador. Durante a instrucción, o pai da menor dixo que a rapaza recoñecera os acusados a través dunhas fotografías nas redes sociais. Os investigadores traballaron sobre esa identificación, pero hoxe na vista tanto o pai como a vítima declararon que foi unha equivocación e a vítima non recoñeceu o presunto secuestrador. O mesmo ocorreu en marzo, cando foron xulgados os outros 2 acusados. O non quedar demostrada a súa autoría, finalmente foron absoltos. Por moito que houberan identificado en fase de instrucción a esas persoas como os autores do delito, se non nos recoñecen no acto de xuicio, tense que dictar necesariamente unha sentencia absolutoria, porque se non fallaría o principio de presunción de inocencia.
Os feitos que se xulgaban hoxe ocorreron no 2023. A vítima camiñaba co seu irmán, tamén menor, polo campo da feira de Vilalba, cando o seu carón parou unha furgoneta e baixaron 3 persoas. Mentres unha abría a porta traseira do vehículo, outras empurrábana ao seu interior. A moza conseguiu escapar cando o vehículo se detivo nun stop. Presuntamente querían secuestrala para casala a forza con outro adolescente da familia dos implicados. A pesar do xiro na declaración da vítima, a Fiscalía mantén a petición de 5 anos de prisión para o acusado, que se negou a declarar por un delito de detención ilegal. Os veciños de Ferrol foron testemuñas esta mañá dunha gran despregadura policial para deter unha muller acusada de delitos de terrorismo xihadista. Xoel. Sí, Marta, unha gran presenza de axentes que espertou evidente sorpresa entre os veciños deste barrio ferrolán de Recimil por esa operación que comezaba a primeira hora desta mañá que tivo foco nun inmoble de vivendas sociais localizado nesta rúa Ortigueira na que nos atopamos. Os axentes levaron a cabo a inspección dunha vivenda da cal sacaron varias caixas de material do cal non trascendeu máis información, pero que en calquera caso vai ser analizado no marco desta investigación. De feito, esa muller agora detida vai ser trasladada nas próximas horas a Madrid para ser posta a disposición da Audiencia Nacional, que é o organismo competente de levar as investigacións deste tipo. En Xirona están buscando un home que desapareceu ao ser arrastrado co seu vehículo. A borrasca Francis deixou chuvias abundantes en Cataluña que provocan inundacións e hai perigo de desbordamentos dos ríos que están cos seus leitos xa en máximos. 2025 foi un ano moi cálido en Galicia, con case 15 graus de media. Durante 30 días tivemos avisos por temperaturas extremas, sobre todo en xuño, que foi o mes máis solleiro da historia. Meteo Galicia acaba de presentar o seu balance climatolóxico anual. 2025 tamén destacou porque choveu un 18% máis que a media, unha chuvia concentrada nos meses de outono e inverno en que tamén apareceu a neve. Foi en xeral un ano moi cambiante e irregular. Como dato curioso, durante 192 días, é dicir, máis da metade do ano, Meteo Galicia tivo que dar algún tipo de aviso e parece que así vai continuar neste 2026. Hai avisos en terra amarelo xa para a xornada de hoxe, para mañá mércores, tamén para os xoves, e temos que estar moi pendientes do venres, porque o venres chega unha borrasca moi intensa, moi profunda, moi activa e moi fría, así que imos ter unha mestura de moitos parámetros que poden acadar algún nivel preocupante. Afinamos un poquinho esa previsión. Hoxe os avisos son de chuvia temporal no mar, pero mañá pasa ollo a vermello no litoral coruñés. O primeiro aviso de risco extremo do ano, Mercedes. Si, saiban que a partir da noitiña de mañá mércores a EMET activa un aviso de nivel vermello, o máis alto por fenómenos costeiros e ondas de ata 9 metros de altura. Así que moita precaución con achegarse á costa. Hoxe, xornada gris e chuviosa con varios avisos activos en terra de nivel amarelo por chuvia na Mariña, provincia de Pontevedra e da Coruña. Aquí en Rianxo xa se acadaron os 40 litros por metro cadrado de chuvia acumulada no que vai de día. E no mar tamén hai aviso laranxa nas costas da Coruña e de Pontevedra, pero lembren que ese aviso subirá a vermello a partir da noite do mércores na costa da Coruña. Como cada 20 de xaneiro, Aldán acolle a súa danza de damas e galáns, unha tradición que se remonta ao século XVII e que vai pasando de xeración en xeración. Nuns minutos neste telexornal Mediodía vemos todos os detalles. É fundamental para saber o que estamos consumindo, pero moitas veces ler a etiqueta dos alimentos faise case imposible. Dende a OCU levan tempo reclamando que se amplíe o tamaño obrigatorio da letra como mínimo aos 3 milímetros. Son un complemento imprescindible para moitos a hora de facer a compra e aínda así... Isto xa é máis complicado. A ver, ingredientes. A letra tan minúscula que pois non é fácil. Eu creo que a gran maioría da xente non se pon a mirar os componentes e o que trae. Azúcar 4,2, normalmente pouco sal ou ninguno, igual que azúcar, intento lo menos posible tamén. Na etiquetaxe, ademais dos ingredientes, aparece o valor nutricional ou os alérxenos, entre outra información que determina a nosa compra.
Claro, ahora hai moita xente sin gluten, sin lactosa e tal, entonces claro, sin huevos, entonces hai que ler moito, moito. Se incluso é fastidiado para nós, imagínate a xente maior. Unas sí, otras son tan chiquititas que necesitarías una lupa. A lei establece que a información que aparece na etiquetaxe debe ser claramente lexible. Eso que quere decir? Pois que ten que ter un tamaño de letra adecuado, que normalmente de superior a 1,2 milímetros, destacar cunha tipografía diferente, que normalmente suele ser en mayúsculas ou en negrita, todos os alérxenos. Esta letra es demasiado pequeña para un colectivo muy importante de los consumidores. Por iso, dende a OCU reclaman un cambio na normativa e que a letra sexa polo menos de 3 milímetros, o que axudaría, din, a entender mellor as etiquetas. Colle un cepillo para rascarse e úsao de distintas maneiras. É noticia porque lles estamos falando dunha vaca. Chamase Verónica, é austriaca e chamou a atención dos científicos por ser a primeira capaz de usar ferramentas. Así que aquí preguntámonos se as vacas son máis listas do que pensábamos. Que as vacas gozan rañando o corpo non é segredo ningún. Teñen ese vicio relaxante e buscan a maneira de satisfacelo. Temos algúns prados onde a codia das árbores está noutro ton distinto á altura do lombo da vaca porque é aí onde se rañan. Pero, ademais, as vacas son moi flexibles. Rañan as orellas ca pata de atrás. Pero o que nunca viron é método como o que usa Verónica. Esta vaca austríaca é quen de rañarse a pracer usando un cepillo. Suxeitao coa boca e refrégase cos fíos nas zonas de pel grosa como o lombo. Pero se o que quere rañar zonas máis delicadas, vira o cepillo e utiliza o mango, que é liso. O caso é que demostrou que sabe usar unha ferramenta. É unha habilidade nunca vista que apunta ao intelixentes que son as vacas. Sí que é sorpresivo como é capaz de coller ese cepillo, como entende para que ten que usalo, pero nós aquí na granxa temos visto vacas abrir cancelas coa lingua ou moitas vacas que dan aberto a presa da comedeira cun corno. Ela chamou primeiro a atención porque escollía xestas ou polas caídas para rañarse dependendo da zona que lle picara. E iso sí que o fan as nosas. Escollen esa árbore, sea pois un pinar, un castiñeiro, un carballo, para que teñen diferentes tipos de rugosidade, ou incluso plantas, como poden ser xestas, ou toxos, ou carqueixas, para que, dependendo dese grado de dureza, adaptalo ás súas necesidades. É dicir, en Galicia son vacas moi listas. Así que igual está por descubrir a Verónica do país. Volvemos a noticia do accidente tráxico en Adamuz. Temos un apuntamento de última hora con respecto a ese sinistro en Córdoba. Acaban de recuperar 2 dos 3 corpos que permanecían atrapados no interior dun dos trens, o tren Albia. Son os personaxes máis elegantes do entroido galego e os protagonistas do Decobres. As madamas e os galáns hoxe adiantanse unhas semanas ao carnaval e saen bailar como cada 20 de xaneiro. Alejandro. Sí, pois como cada 20 de xaneiro, Aldán acolle a súa danza de damas e galáns este ano no interior da igrexa por mor da chuvia. Unha tradición que se remonta ao século XVII e coa que honran a San Sebastián. Nela participan un guía, 10 homes e 5 mulleres. Precisamente o que máis chama a atención é a vestimenta das damas con ese sombreiro de palla adornado con decenas de flores. Unha tradición que pasa de xeración en xeración e esta tarde volverán a bailar aquí en Aldán. Nunha xornada de temporal en Galicia na que falamos dunha situación de mala mar, dese aviso laranxa por mar de fondo e tamén pola intensidade dese vento. Así están as cousas grazas á nosa cámara web en directo, podémolo comprobar, como tamén apenas podemos comprobar, pero é produto de toda esa precipitación que está a caer en Pontevedra. Xa saben que as dúas provincias, a Coruña e máis Pontevedra, está en aviso amarelo por precipitación. Temos temporal, tanto no litoral como tamén en terra por mor desa fronte que nos cruce e deixará precipitacións abondosas durante toda a xornada mañá pola mañá. Tomaremos descanso e volveremos repetir na xornada do xoves. De todo, falamos neste tempo mediodía que virá despois dos deportes.
Ollo con esta divertida maneira de entrar na casa, rodando na neve, costa abaixo, ata chegar á porta, un par de metros máis abaixo. Vostede queixábase de ter que raspar na xeada do parabrisas antes de ir ao traballo? Pois, mire, o que ten que rascar estoutro antes de coller o coche que pasou a noite fora. Son algunhas imaxes da maior nevada en 60 anos na península rusa de Kamchatka. Este 20 de xaneiro é un día triste para esta casa e estou segura que tamén para vostedes. Acaba de deixarnos a nosa compañeira Mabel Montes, con máis de 25 anos de servizo nos informativos da CESAC. Sempre será recordada por ese estilo tan seu de contar o tempo. Delgadiña, da cintura como a palla do centeo. Mabel do que máis disfrutaba era do uso do riquísimo léxico que ten o galego para falar do tempo. Ballón, chaparrada, solleiro... O sábado rózanos apenas unha fronte que deixaría sobre todo nubes e algunha orballada. Chegou ao departamento despois de pasar por varios espazos do servizo de informativos. Únese no 2012 a Ana Celia, Noelia e Diego. O seu traballo destaca polo rigor e a proximidade. Seguiremos con tempo anticiclónico, con ceo azul. Licenciada na promoción de 98, chega de prácticas a TVG. Unha das primeiras paradas é o Galicia Noticias, unha especie de máster da profesión, onde percorre cañeiras, aldeas e parroquias, dándolles voz aos veciños nos seus problemas cotiáns. Xa daquela destaca por un estilo propio e por un gusto exquisito no emprego da nosa lingua. Na Escola Infantil Raiola o vencellamento co galego vai máis alá do nome. Mabel traballaba cunha mirada propia e precisa, sempre dende un pensamento de país, da xente. Na última etapa pasa a formar parte da redacción da Radio Galega. No seu programa Atmosféricos achegaba reflexión aos temas do tempo, cunha calidade exquisita. Volverá a deixar unha xornada ou polo menos unhas horas centrais do día cálidas. Mabel Montes déixanos unha profunda tristeza aos seus compañeiros e amigos, pero tamén un sentimento de orgullo pola fortuna de poder compartir tanto. Pasen feliz noite. Adeus.